sean, que cobren unha que lle dé a mitad a outra, xa está. Nós ni miramos os xentes políticos, entón vamos a estudiar a fondo porque ao mellor que venimos que cobre. Susana foi unha verdadera. Nós o que propoñemos é a transparencia, nada máis. É que, quería explicarnos de máis, Susana, onde se sei que Rosa merece unha completa, este é un racano que sempre ten xente traballar esclavizada. Ni antes de ter nada. Que Rosa merece unha completa. O que non sabemos é se Susana merece mitad. Vamos a discutirlo de aquí. Vamos a votar en contra da xente. Vamos a... No, me enfadara, claro. Chusandito que entrar, Yo creo que en este caso urgencia non está moi claro, porque habría que motivar a urgencia porque ten que ser inmediatamente o acordo. De repente se lo papel que trata de un persona que haya un escrito presentado, pues se trataban una serie de problemas. Son motivos laborales, non é outro motivo, aparte hai un informe de intervención favorables, non causa ningún problema, son por motivos claramente laborales. Pasamos entonces a votación do centro. Votos a favor do centro. Votos en contra. Pues eso, me corre de Susana sabía que fallaba en este, Susana sabía que fallaba. Claro. Por lo menos que cobre la Navidad, ¿no?